Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Nico Meaño. Bos días, Nico, que é o presidente de Aires Novos, Asociación de Castrelo en Cambados. Bueno, pois contame un pouquiño, Nico, como foi empezar con esta asociación, porque levades dende 2022. E como vai ese proceso? Ben, moi ben, a verdad que, bueno, as festas pouquiño a pouco melloraron moito, a parte xa non facemos só as festas patronais, non facemos unha cabalgata de Reyes, facemos unha feira de viños coas bodegas dali da parroquia, faise unha comida no Entroido, o sea, facemos varias actividades durante o ano tamén de carácter social e cultural. Sí, ibache preguntar porque as festas principais que facedes son, bueno, contame ti, a de Santa Cruz, non? Temos a nosa patrona, que é o primer fin de semana de maio, que é Santa Cruz e San Antonio. Temos agora que foi no mes de xullo San Cristóbal, e agora este fin de semana, agora o último fin de semana de agosto, temos a San Ramón e a San Roque. E dis que melloraron moito, porque que lles engadistes para melloralas? Bueno, pois traballamos moito para conseguir máis diñeiro, dende campañas de rifas, dende campañas publicitarias de empresas, dende outras festas que facemos como o Festival do Adrofest e tal, para recaudar máis diñeiro e con ese diñeiro pois ter mellores orquestas e máis días de festa tamén, non? E despois que a xente tamén se anima ao ver o noso traballo e cada vez vai aportando un pouquiño máis. Sí, é o máis difícil que a xente solte un pouquiño máis. Bueno, costa, a verdad que nestes 3 anos vimos a suba na xente, vimos a alegría e que a xente cada ano nos dá un pouquiño máis. Tamén é verdad que é moi complicado porque hoxe é moi costoso facer unha festa. É moi costoso e a xente tampouco lle sobran, danos cada un o que pode, pero si se notou esa alegría, esa suba, ese agradecemento da xente, ese ánimo, e as festas puderon ir un pouco máis, pero hoxe en día facer unha festa un pouquiño decente é moi costoso, estamos falando de cada día de festa de uns 20.000 euros. Cada día de festa? Cada día de festa. Pódense fazer máis baratas, pero un día de festa como as que tuvemos en Santa Cruz, venche máis ou menos a 20.000 euros de gasto. O máis caro son as orquestas, claro. Obviamente. Pero bueno, contamos tamén con moi boas orquestas, tuvemos a Orlimpus, tuvemos a París de Noia, temos a Orquesta Asia, temos a Marbella, temos Charleston, o sea, son moi boas orquestas, pero tamén os precios son moi elevados. Supoño que che vale a pena todo ese esforzo, porque supoño que estaredes, ademais, como organizades tantas, estades todo o ano en eventos, non hai parada, non hai parada. De feito, é a broma, non, xa nestas últimas festas patronales do ano, cando vamos pedir, xa nos di, pero estades aquí outra vez, claro. Cada 2 meses hai festa, desde maio, xullo e agora agosto, e casi non paras, acaba a festa e xa tens que pedir para a seguinte. E despois o resto de actividades que se fan, e se non se para, estás todo o ano, porque agora acabamos a finales de agosto coas patronales, xa nos temos que poñer de cheo coa mostra dos viños do mar, que se volve a realizar sempre na Ponte do Pilar en outubro, e o que acaba un pouco a mostra tes un pequeno margen de descanso e xa te pos outra vez coa cabalgata de Reis, que todo o mes de decembro hai que estar aí facendo unhas carrozas para salir á rúa o día de Reis. E supoño que vale a pena porque entendo que notades o agradecemento da xente de que non se perderan as festas, non? Desde logo que vale a pena, e aunque é cansado e hai momentos no que diste, porque te quita, a min e os compañeiros nos quita moito tempo das nosas vidas, das nosas aficións, o día de que chega a festa, que ves o campo cheo, sobre todo vindo de onde viñamos, que a festa pouco a pouco había ido a menos, e facían festa na parroquia e iba moi pouquiña xente, vía a festa moi mermada, e ver os campos cheos, ver a xente que te anima, pois é de agrado. Ao final é o día que diste, bueno, pero valeu a pena o esforzo, non? E supoño que por eso o nome da asociación, non Aires Novos, porque lle queríades dar eses aires novos, crees que fostes quen de darlle eses aires novos ás festas? Eu penso que sí, eu penso que os veciños están contentos e sobre todo creo que é moi importante que o estamos vendo nós e palpando ahora na parroquia e nas de arredor, que é moi importante que a xente nova se queira meter a isto. Eu cada vez que ven un rapaz de 15, 16, 17 anos que, oye, que vos quero botar unha man, eu penso que aí estamos logrando algo, porque senón non vai haber futuro. Se non hai rapaces que lle tire, que sinten orgullo das súas festas, da súa parroquia, pois isto antes ou despois acaba, porque é cansado, isto non é
para a mesma xente toda unha vida, porque é moito traballo e é cansado. E vos fostes incluso ao bamboleo. Fomos ao bamboleo e gañamos, sin contar, pero hasta gañamos. E moi ben, foi unha experiencia moi satisfactoria, rímonos un montón, pasámoslo en grande e vimos cun pequeno premio que pudemos subastar, o sea, rifar nunha das festas e tamén con eso conseguir unha aportación económica para a axuda das festas. Pero a experiencia foi moi boa, pasámoslo moi ben. E destas festas principais que facedes, non sei se serías capaz de elixir unha sola. Se solo puderas elixir unha, ou dicirlle a xente, mira, solo podo ir a unha das tres, a cal vou? Home, falando das festas patronais, eu sin duda iría a Santa Cruz, unha por ser a patrona, e outra é porque é a época do ano na que nos permite os precios o mellor traer unha orquesta un pouquiño máis de nombre e poder xogar coas orquestas que están no nivel top en Galicia, non? Agora en agosto son máis caras, teremos moi boas orquestas tamén, teremos máis ou menos o presuposto é o mesmo, que pasa que, pois, ahora, por exemplo, unha orquesta como Olympus ou París de Noia, agora no mes de agosto, pois se che vai moito de precio e en maio están máis asequibles. E dos outros eventos que facedes, por exemplo, falábame da Mostra dos Viños, contame un poquinho como xurdiu esa idea e bueno, foi un éxito porque ides repetindo así. Esa idea xurdeu de que, bueno, ali na nosa parroquia en Castrelo casi todo o mundo somos viticultores, bodegueiros e amigos e, bueno, xa indo a outras festas do viño daqui da zona, como pode ser a do Rosal, como pode ser a de Meaño ou a de Meus Viños en Meis, unha pandilla grande xa dos que estamos na asociación, na comisión, solemos ir. E estando nunha desas festas foi na de Meis, isto podese facer ali, e por que non facemos isto ali? E nada, así de sin querer, empezamos a falar cos bodegueiros, os bodegueiros pois dixeron pa diante, parecenos ben, e conseguimos facer a festa. Penso que é a cousa que máis mérito ten do que facemos, tamén é o máis costoso. Danos tanto ou máis traballo facer a festa dos viños como que podemos facer en todo o ano, a nivel burocrático, a nivel de papeleo, solicitamos axudas a Diputación e tal, hai que preparar todas esas subvencións, e despois a nivel de que hai 50 personas traballando durante 3 días na festa de maneira gratuita, que é o máis costoso e o que máis difícil vai ser aguantar no tempo, non? Temos 50 voluntarios da parroquia que, en vez de estar disfrutando da festa, están traballando gratis, atendendo os stands do viño, atendendo o stand da comida, que é o que fai que poida deixar un margen económico pequeno, porque realmente queda moi pequeno, para as festas patronales, pero sobre todo o que buscamos é non perder, non sacar das patronales para facelas, porque facer esa festa non é só facer unha festa e xa está, o sea, estás vendendo a imaxen das 10 bodegas que temos nos na parroquia e máis das que veñen invitadas, das cooperativas, e algo que hai que facer con moita calidade. Facemos, que se fixo ano pasado tamén, a cata no barco, con degustación de produtos da ría, faise un túnel do viño na casa da igrexa e fanse moitas actividades que para facelas ben son costosas, vale máis de 20.000 euros facer esa festa. E entonces recuperar eses 20.000 euros e non perder non é fácil, non é fácil. Penso que debería de haber máis axuda pública para ese tipo de eventos, porque non só estar facendo unha festa, sino estás promocionando a maneira de vivir da túa zona, da túa parroquia, e que é a maneira de vir prácticamente do Salnés, porque o que estamos promocionando é o sector do mar e o sector do viño, que creo que é os sectores máis fortes que ten aquí o Salnés, non? Neste ano, en que fechas vai a ser? Na mesma, en principio vamos a facelo sempre na Ponte do Pilar. Este ano creo que cae venres 11, sábado 12, domingo 13, creo que cae aí, e ese fin de semana será. E do Adrofest, que me podes decir? Que é outra das... O Adrofest, pois foi unha idea, o primer ano pois foi unha idea que tuvemos a axuda de empresas da parroquia que nos financiaron o que foi o primer festival para darlle bombo para arriba, e porque nós tiñamos esa idea, pero tiñamos moito medo a perder cartos e sacar dun lado para outro. Saleu moi ben, o primer ano foi un éxito,
repetimos o ano pasado, foi moito mellor e este ano estuvo moi ben igual, pero quizá quixemos tirar para arriba e buscar un sábado de verán para que houbera máis xente e tal, e ao mellor fallamos un pouco aí, esperamos máis afluencia, porque demoslle un salto para arriba económico ao gasto dese festival. Estuvo Quique Varela, estuvo Iván Ortuño, que veu dende Valencia, unha DJ tamén que era Silvia G, que veu de Murcia, e esperábamos, a verdade, que ter máis, pero competíamos co Festival de Pontevedra, non me ven agora o nombre á cabeza, pero bueno, había varios festivais, varios eventos de gran afluencia de xente que quizá non foi o esperado, non? E ao mellor non compensou ese gasto que se gastou a maiores, pero estuvo ben, cubríronse gastos, e, bueno, hai que darlle unha volta a iso, quizás o buscarlle ese sábado do mes de xullo que hai tantas cousas e tantos eventos en diferentes concellos de arredor, pois non nos axudou. O ano pasado foi xusto na víspera das nosas festas, agora o último de agosto, e quizá ao mellor hai que volver a recolocar aí o Adrofest, pero bueno, en dinámica general estes 3 anos foi unha festa que foi na que máis fomos capaces de recaudar para axuda das festas patronais. O ano pasado esa festa dounos de beneficio 8.000 euros. Non hai outra festa, nin a dos Viños, con toda a afluencia de xente, sendo 3 días, nos deixa esa cantidad de cartos para a axuda das festas patronais. O sea, que a dos Viños é a que máis costa de facer, pero a que máis beneficio. Sí, ahora, pero tamén é a máis bonita. Toda a aldea, todos os veciños nos transmiten que están moi orgullosos desa festa e que sea como sea non queren que se acabe, non? Que é moi bonito, a verdade que é unha festa moi bonita, na que tamén hai reconhecemento sempre para un mariñeiro, para un adegueiro, sempre damos 2 premios, un premio para unha persona que traballa no mar e outro premio para un adigueiro, un viticultor, e bueno, é emotiva, é bonita e creo que fala moi ben de nós como parroquia, non? E despois xa ven Reis, bueno, cabalgata de Reis, que facedes na... Pois aí nos liamos todo o mes de decembro nunhas naves que nos deixa unha bodega, por certo, e nos liamos ali con tractores e remolques a montar os muñecos e as diferentes carrozas e conseguimos salir o Día de Reyes con máis de 10 carrozas pola parroquia, que é verdad que no concello fan unha cabalgata fabulosa, estupenda, na que van a maioría dos nenos, pero sí vimos que as parroquias quizá quedaban un pouco abandonadas. O día 5, o día da cabalgata, suele ser un día laborable, hai nenos que se quedan cos avós e non poden baixar ao centro as cabalgatas que organiza o concello, e despois, sobre todo, a xente maior. A xente moi maior, eu vin xente de 80 e pico anos chorando por coller caramelo na porta. A xente maior increíble a ilusión que lle fai. Increíble a ilusión que lle fai. E chegas, non? Chegas a todo o mundo, gracias a ter nós esa iniciativa, que máis é unha cousa que non se fai para nada, faise para o pueblo, non gañas nada con iso, nin absolutamente nada, non é como outra festa que podes facer para recaudar para as patronais, non? É algo que se fai por amor aos veciños e vemos a gratitud na xente maior, nos máis maiores da parroquia, falle máis ilusión cos nenos. Pouco se poden desplazar seguramente ao centro. Son xente que está nas súas casas, que non salen, moitos están en silla de rodas ou en andadores, e a ilusión que lle ves, o brillo nos ollos que lle ves a xente maior é increíble, máis que os nenos. Carai. E, bueno, despois no Entroido tamén. No Entroido tamén supoño que vos liades a manta a cabeza. No Entroido, bueno, que é máis sencillo, organizamos con unha empresa que nos monta o que é o menú, e facemos un pruebo, pero o que se pasa moi ben é casi das festas nos que a comisión podemos sentarnos a comer tamén e a disfrutar co resto dos veciños, porque no resto do ano casi nos toca traballar seguido. É unha festa que, bueno, como se lle contrata a unha empresa externa que nos prepara o cocido e nos fai de comer,
Nós poñemoslle un precio ese menú e dase un margen para a música e tal, e o que lle ganamos é despois o que si acaba o que é o menú e tal, pois a tarde hai música, veñen dúos, veñen DJs, e aí sí que poñemos unha pequena barra onde sacamos beneficio, que é o que nos dá, pero é unha festa na que disfrutamos todos, da que, bueno, disfrazámonos, facemos concursos de disfraces e tal, e que a xente lle gusta e o pasamos ben, os da comisión. A máis descansada para vos. A máis descansada, desde logo que a máis descansada para nós, a máis amena. E xa por ir acabando, pois, que che gustaría facer na parroquia sen pensar en cartos? Se non tuveres que pensar, bueno, se temos cartos ou non, que che gustaría levar a Castrelo, ou facer en Castrelo? Pois, eu impulsaría a festa dos viños, eu pediría ás administracións que aposten por ese tipo de festas. Eu penso que é moi importante, estamos vendendo, o sea, non só temos un fin de semana de lecer e de disfrute, que estamos vendendo o noso produto do que vivimos a gran maioría, porque non se me ocurre unha persona en Castrelo que non teña viña ou que non teña un irmán, un pai, un familiar que teña viña, non? E o resto que traballan no mar, que son mariscadores, que son mariñeiros, estamos vendendo o noso modo de vida e creo que é moi importante, porque ahora mesmo estamos, eu como viticultor, que é o que me dedico, penso que estamos nun momento complicado onde o sector está dando un pequeno salto para baixo e que é moi importante impulsar todo este tipo de iniciativas que divulgan e que falan sobre a calidade dos nosos viños, da nosa zona e da nosa gastronomía, non? Bueno, pois con iso quedamos, Nico, moitísimas gracias por vir ata aquí. Moitas gracias. Que vaya ben a festa grande que queda. Iso é. E despois a dos viños, e despois xa ven Nadal. E non paramos, é así. Bueno, pois ánimo e graciñas por vir ata aquí. Moitas gracias a vos. E gracias a vostedes tamén por estar aí. Vemos na próxima entrevista.